Os armadores galegos lamentan a falta de axudas económicas ante a imposibilidade de non poder faenar por mol do mal tempo. Coa posible regulamentación aínda no aire, as autoridades deben definir que se consideran condicións meteorolóxicas desfavorables que permitan exixir a compensación. A finais de marzo do ano pasado, o Goberno Europeo aprobou as directrices que os executivos nacionais da Unión deberían tomar para conceder axudas aos armadores e tripulacións por paros temporais de actividade en situacións concretas. Algúns destes supostos son cando a Comisión Europea ordene en caso de ameaza grave para os recursos biolóxicos mariños ou cando un Estado membro recurra a medidas de urxencia. Dende as confrarías instan as administracións a facerse cargo destas axudas e da súa xestión. O patrón maior de Ribeira afirma se debe chegar a acordo para definir os casos nos que os armadores poidan reclamar esta serie de axudas. É unha cousa unha cousa que se levamos anos intentando meternos en ese tema, pero bueno, é unha cousa que nadie se quere facer cargo dela, non? Nin o Goberno Central, estamos vendo aquí tamén na nosa autonomía a través da Consellería, non solamente por mal tempo, sino tamén cando o produto, ahora mesmo estamos mirando cando o produto, pois, bueno, cando vas traballar e pois aparece a toxina un pouco máis tarde e hai que devolvelo, pois facer un pequeno seguro, non? O que hai que encontrar é falar moito con compañías que se queiran facer cargo dese seguro. Cando se fai un seguro por causa de que queiran pagar por causa de temporales e todo eso, hai que marcar uns baremos, hai que saber cando se pode considerar que hai mal tempo ou non hai mal tempo, se cada para uns pode ser mal tempo, para outros non, depende da embarcación, se é mellor, se é peor, máis grande, máis pequena. É un tema que está ainda moi verde, que se está mirando, a ver, hasta que quen vai a definir cando se di que é mal tempo para que ti podes cobrar unha axuda, non? Polo momento, a decisión sobre se saír ao mar ou non en caso de mal tempo depende únicamente do capitán da embarcación. Estamos comprobando ahora mesmo nos plans de explotación que estamos facendo a nivel autonómico, cando é de Percebe, cando é outras cousas, é para contratar un seguro, para saber cando se pode salir ao mar ou se ten que dar en terra, pois, iso vai a orden do capitán, vai a criterio, non? A criterio do capitán, se ve que é razonable pois salir ou está en condición, non está en condición, pero sabemos que non é así, para uns é mellor, para outros é peor, depende da embarcación que teñas, máis segura, menos segura, esa é unha cousa que ainda temos que a gente terá que definir cando hai mal tempo e cando non hai mal tempo, non? O feito de sair a traballar depende da arte a que se dedique cada nave, polo que se pide variedade de medidas en función da embarcación que solicite a axuda. O principal reclamo agora é definir os baremos para a petición destas subvencións. Depende a que arte andes, a que oficio andes, xa sabes que se hai moito mar de fondo, ao Percebe xa non pode salir, xa ves que hai moito vento, moito mar afora para a costa, para Rastro ou para outro, sabes que non pode salir. Cambia moitísimo os barcos que traballan por dentro dunha ría, que están ao abrigo, que cambia moitísimo, non? Por iso mesmo eles teñen que dicir, marcar unhas normas, un baremos, e terán que sentarnos e dicir, bueno, pues, en que medida se pode salir ou non se pode salir, ou que clase de embarcación se poderán salir, outras non poderán. Eso depende de moitos factores, de moitas cousas.